un ramo, o ramo de Navidad sempre se facía así. Ibas ao monte que non te podían ver, cortar un pino pequeno e traías para a casa, entonces adornábalo, pero non como agora que non había esas, non éramos tan espabilados como se podía todo, pero si algo se facía tamén. Colgantes, adornos, ou mellor caramelos ou cousas así, para iso, que outra cousa non che había antes tampouco. As postales de Navidad mandábanos cunha figura máis bonita, que eu era novalla daquela, e recordo que unha vez me mandaran unha xa con dibujos de Navidades e desas cousas todas, encantábame. Pero, pois, unha das tías era moi chocante, eran dúas, unha era moi ocurrente. E mandoume unha nena con as trenciñas no pelo e todo así moi bonito, e que me poñía, porque eu cumpro os anos o día 1º de marzo, disso si me acordo porque gustoume aquela frase. E que poñía, el 1 de marzo pronto anuncia primavera, porque es el mes que nació la hermosa Celia Rivera. Eso dedicoume por detrás da postal. E como eso moitas, pero non recordo todas. Sí. Eso si xa existía.